días estiven reflexionando sobre un verbo que ten tropecentas posibilidades de conxugación en galego, que é o verbo oír ou ouvir, que na verdade que na mesma norma está registrado de varias maneiras, e está ben a forma ollo, está ben a forma ouso, mas tamén eu escoitei últimamente a forma oiso. Digamos, gustoume moito. Eu escoitei nas Rías Baixas, din que tamén existe na Costa da Morte esa forma con oi, en vez de ouvir, ouso sería eu oiso, oye, vostede oisa. Gustoume bastante polo feito de que coincide co portugués, que raras veces temos unha coincidencia tan plena. Eu penso que para mellorar un poquinho o galego, bueno, cada un que use a forma que existe na súa zona, pero se alguén escoitar esta forma e querer empregala, pois penso que tamén está legitimada.